A farsa de Inés Pereira, representada pela primeira vez ao rei Don Xoão III no convento de Tomar en 1523, resulta dun desafío colocado pelos nobres ao autor, que fartos de seren ridiculizados nas pezas do Gil Vicente, lanzaran o boato que o Vicente non valía nada e que o que escribía era plaxiado de autores españois. O Gil Vicente suxéreles entón que les hecha dado un tema sobre o cual ele escrevería unha nova peza. O tema presentado pelos nobres foi o ditado popular máis quero o asno que me carregue que cabalo que me derrube. Entón, o Gil considera na referida peza que o asno que me carregue é o Pero Marqués, un dos personaxes do referido auto. O marido parvo que, a pesar de ser ridiculizado pela Inés, espera casarse con ela e suxeitase aos caprichos e taixóis dela. E o cabalo que me derrube simboliza a actitude do escudeiro, quen, preocupado en arranxar unha boa esposa, finxe, disimula, engana, creando unha imaxe de home discreto que depois se revela un tirano. Necesario foi, amigos, que nesta triste carreira desta vida, pero aos moi perigosos perigos dos inimigos, houbese algunha maneira de guarida, porque a humana transitoria natureza vai cansada en varias calmas. Nesta carreira da gloria meritoria foi necesario pousada per as almas. Pousada con mantimentos, nesa postan clara luz, sempre esperando con dobrados mantimentos dos tormentos, que o Fillo de Deus na cruz comprou, penando. Súa morte foi a benza, dando por darnos paraíso, a súa vida apresada, sen detensa, por sentenza, xulgada a paga improviso e recibida. A súa mortal empresa foi santa hasta la xadeira, Igrexa Madre, consolar, a súa despesa nesta mesa, cualquier alma camiñeira como o Padre e o Anxo Custodio Aio, alma que le encomendada se enfraquece e le vai tomando o raio de desmayo, se llegando esta pousada se guarese.